funcionando de axentes socializadores da compostaxe. Iso que significa que sodes fundamentais á hora de concienciar a sociedade, porque con todo este tipo de proxectos o que facedes é chegar a xente, o que facedes é informar, o que facedes é concienciar. Segundo, vos imos deixar a vos e que vos tedes a responsabilidade de obrigarnos a todos a que ese mundo, cando desenvolvades a vosa actividade profesional e vos acabar os vosos estudios, non sexa peor do que é agora. Vades moi por diante que o resto da sociedade. Eu, pola experiencia que temos en Pontevedra, coa compostaxe, sei perfectamente que as persoas menores que están nas casas son as que tiran do resto para que fagan as cousas ben. Fixemos pouco. Axudaronnos as nosas familias. Es para que nos empregamos o compost. E xa que as composteiras do noso concello estaban funcionando mal, animámonos a facer esta campaña. Hai tempo para traballar e tamén para se divertir. Como vedes, estamos sempre moi ben asesorados por profesionais. Estos para que vexades que a horta é moi competitiva. Unha pequena exposición sobre os residuos, a reciclaxe e como aplicamos todo iso no noso colexio. Papel e cartón, que van as papeleiras e o contenedor azul. Observaron como a contaminación industrial afectou a degradación